faltaría tempo para percorrer todos os lugares que habitou Castelao. Deberíamos decir que Castelao non ten casa de seu. A vida de Castelao é case a dun nómade. No mes de xaneiro de 1886 nace en Rianxo Alfonso Daniel Manuel Rodríguez Castelao. A súa infancia foi subindo por estas escaleiras, pero xa pronto tivo que saltar ao océano. Xa con 10 anos ten que marchar á emigración porque é reclamado xunto coa nai polo pai que xa estaba na Pampa, Argentina. E o neno da Ría de Arousa cambiou de súpeto de paisaxe. Moi novo nunha pampa desértica, moi alonxada da súa realidade, entón eu creo que esa nostalgia, esa saudade de Galicia debeu de influir neses 4 anos en que está ali. Con 14 anos de idade, Castelao salta ao océano de volta e sente reforzada a súa idea da beleza de Galicia. Volve, pero tamén, inda que se establecen en Rianxo, el ten que facer o bacharelato que ten pendente. Entón, pasa en Santiago dende 1900 hasta 1909, que acaba a carreira. Primeiro fai o bacharelato e depois fai a carreira de Medicina. Estuda Medicina en Fonseca, vive e fai prácticas no Hospital Real, hoxe Hostal, pero dubidaba e moito da súa vocación. Morou en diversas pousadas de Compostela, adoitaba saír de Tuno, aprender a tocar a guitarra na Pampa. As calles están mojadas y parece que llovió. Termina a carreira só para compracer o seu pai. Pouco despois volve para Rianxo, pero pouco despois ten que marchar para facer un doutoramento a Madrid e ten unha estadía en Madrid. Volve de Madrid en 1910 e establecese en Rianxo, pero ten unha crise de cegueira por un problema dunha tuberculose e presentase a unhas prazas de funcionario, polo cual o seu destino foi desde 1916 Pontevedra. Non sorprende que hoxe o Museo de Pontevedra acolla a colección Castelao cuns 2000 orixinais. Converterase a cidade no fogar de Castelao, a súa muller e o seu fillo. Ao mesmo tempo tamén collía o tren e a Ourense a xornada a verse cos compañeiros da xeración Nós, pero ser elixido en 1931 deputado nas Cortes Republicanas vai ir con frecuencia a Madrid en tren. Está a Guerra Civil e xa se ten que mover por Madrid, por Valencia, por Barcelona. E logo o exilio, Moscova, Nova York, a Habana, fai exposicións en cada unha desas cidades. E finalmente acabará desterrado en Buenos Aires. Estando xa en Buenos Aires de 1940, é elixido ministro da República no exilio, polo cal ten que ir un ano a París, polo cal está entre 1946 e 1947 un ano en París. Volve despois a terras americanas a moverse entre Montevideo e Bos Aires. Morrería no exilio en 1950. Unha vez que é enterrado na Argentina cun enterramento apoteótico porque foi recoñecido como un símbolo de Galicia, despois sempre se decidiu que o seu destino era que volvera a Galiza. Volveu traído polo Parlamento de Galicia por unanimidade o 28 de xuño de 1984. É unha das persoas que ten lugares onde estivo, pero tamén ten o lugar no maxín dos galegos. De tal maneira que o inmenso Castelao forma parte de Galicia e Galicia, despois de Castelao, é outra cousa. E seguimos bebendo de Castelao.